A comarca do Carballiño sitúase hoxe nos 210 casos activos. Especificamente no concello do Carballiño medraron en 8 casos máis, o que fai un total de casos positivos de coronavirus de 163. Estas últimas jornadas o ascenso de casos sitúase por debaixo de 10, polo que é unha boa nova en canto á evolución dos contaxios, aínda que non son datos para confiarnos. Hoxe temos 8 casos activos, máis que onte no Carballiño, ata alcanzar esos 163 casos positivos en seguimento. Onte tuvemos 155, polo cal hai 8 casos máis. Antes de onte foron outros 8, e bueno, parece que a cousa frente aos 20 e pico que chegamos a ter en algunhas xornadas, que foron os que elevaron ese número de 39 a 78, de 78 a 87, pois bueno, parece que a cousa vai estabilizando un pouco. Hai que ter prudencia, non é cuestión de botar as campanas ao voo, senón é cuestión de pedirlle a xente que siga comportándose como se está comportando dun xeito mayoritario, que siga tomando as precaucións que aconsellan as autoridades sanitarias e entre todos pois conseguiremos, penso que pasar a unha fase pois con moita menor incidencia e pouco a pouco pois ir vencendo que foi un brote virulento que sorprendeu incluso as propias autoridades sanitarias. O concello de Boborás ten 19 casos, un caso máis ca onte. Piñor mantense nos 2 casos, Beariz nos 5 e San Amaro nos 2, sen cambios nesta última xornada. O Irixo baixa dos 9 de onte aos 8 de hoxe, Maside tamén baixa dos 6 aos 5 na xornada de hoxe e Punxín, a única zona sen ningún caso nos últimos días, conta hoxe cun positivo. San Cristobo de Cea sube dos 3 aos 5 casos activos de coronavirus. Dende todos os concellos piden prudencia, que se limiten as saídas ao mínimo indispensable e esperan que a dureza destas medidas permitan estabilizar a situación nos vindeiros días.